Fálase, do que se fala en praza.gal. Hola, é posible que durante este episodio do Fálase escoites algo de ruido de fondo, de ruido de xente. Non é que os auriculares se estean fallando ou que teñamos por aquí un cable fora do sitio, que pode ser, é que te saudamos dende o posto 75 da Culturgal, da Feira Galega das Industrias Culturais, que se celebrou, o que xa para ti é a pasada fin de semana, no Pazo da Cultura de Pontevedra. Estamos no stand da Fundación Praza Pública, que, como sabes, é a editora de Praza.gal e tamén de 20.praza.gal. Despois dun tempo en que foi un pouco complicado iso de sair, de xuntarse, de ter xente ao redor, quixemos traer o noso Fálase o primeiro Culturgal pospandémico, que ademais é o 15º Culturgal. Penso que xa podemos chamarlle pospandémico, aínda que a COVID siga por aí. Eu son David Lombao, e se nos acompañas nos próximos minutos neste novo episodio do Fálase, o podcast informativo de Praza.gal, imos saber algo máis da feira, do que aquí está pasando, e por iso falaremos un pouco da cultura galega con ruido, con vida de fondo. Do que se fala en praza.gal. Para falar do que se fala no Culturgal 2022, convidamos a pasar por o noso stand a Eva Alonso, que é a directora da feira e ademais unha produtora con ampla experiencia no audiovisual e nas artes escénicas galegas, e dende este ano tamén estás, Eva, a fronte da Culturgal. Esta é unha edición especial, primeiro porque é a 15ª, non? Un aniversario redondo, que é sempre un motivo para celebrar, e tamén é o primeiro Culturgal, digamos, pospandémico, non? De alguna maneira volve todo o seu sitio, unha boa combinación, non? Para celebrar a cultura galega. Sí, a verdade é que este ano xuntáronse como moitas cousas a vez, no? Ese 15 aniversario, ese regreso á normalidade pospandémica e tamén ese cambio de rumbo que a directiva da Culturgal quería darlle ao evento, non? E de aí o cambio de dirección. Un dos cambios que anunciastes que estabades interesadas en aplicar é que a vertente profesional da feira tivese máis peso, non? Era unha demanda de alguma maneira tamén das persoas que estamos nos expositores de hai anos. Por que é necesario ese espazo profesional e, digamos, ampliar os fíos, van na propia lema deste ano da feira, ampliar eses fíos profesionais da cultura galega e que a feira sexa tamén un punto de encontro nese sentido? Claro, que a feira estes últimos anos non era unha feira pensada para a cultura realmente, era unha feira pensada para o público. E para eso funciona estupendo. Obviamente seguimos querendo o público na feira, pero a feira ten que funcionar tamén para nós, para os que facemos a cultura, porque senón non é útil, non, para nós. Entón este ano era a grande aposta, a novidade máis grande, non, de todo o que plantexamos, era facer esas actividades profesionais, ese espazo físico chamado espazo profesional, onde eles podían ali xuntarse, debater, xenerar sinerxias, novos proxectos. Agardo que este ano teñamos sementado algo que nas próximas edicións dea resultados moi interesantes. Porque podemos pensar sempre, digamos, ese punto romántico, non, do amor á arte, que está moi ben e seguro que é algo imprescindible a todos os que nos dedicamos a facer cultura nun sentido amplo da palabra, pero se cadra hai que romper tabús a hora de falar de negocio, non? Porque sen ter algo que nos dea para pagar as facturas, dito isto dunha maneira moi prosaica, pois é difícil pensar na cultura galega e nos proxectos de futuro. De feito, a Culturgal é a feira das industrias culturais, non esquezamos eso nunca, as industrias culturais. Para que haxa cultura ten que haber industria que apoia a eses creadores, non? E todo un sector de xente que traballa, que come, que paga o aluguer con ese traballo. Entón, é fundamental falar da parte industrial do asunto, non da parte empresarial. E non temos que cortarnos nin ser un tabú en falar de negocios, en falar de cartos, en falar de subvencións e de todo o que faga falta para que o sector cultural creza na medida que se merece este país. Porque se falamos de máis músculo profesional, de máis músculo industrial, se cadra falamos menos de precariedade, non? Que é outro dos grandes temas que sempre, cando nos xuntamos este sector, de alguma maneira xa iso, non? Digo, a precariedade, o estar ao bordo do abismo, se cadra, canto máis suba unha cousa, máis baixa a outra. Totalmente, xa sabes que esa conversa está sempre en riba da mesa, non? Este ano na Culturgal tamén era unha cousa que nos preocupaba moito, non? E de feito fixemos algúns cambios relacionados con iso en canto a programación se refire, fixemos unha programación máis cualitativa que cuantitativa, mellor seleccionada, todo perfectamente financiado para que os profesionais que viñeron á
facer os seus bolos fixeran o seu traballo de forma digna. Era unha cousa fundamental para nós. Tamén no Espazo Arte estamos defendendo profundamente eso, que os artistas das plásticas teñan un sector digno onde vivir e traballar, que tamén é moi complicado. Todo isto nun momento se cadra doce, non? Para algúns sectores da cultura galega vimos uns tempos os grandes éxitos no ámbito, por exemplo, penso no cinema, penso na música, todos temos na cabeza pois bandas, penso nas Tanxugueiras, por exemplo, que foi un dos hits dos últimos tempos, pero tamén, por exemplo, filmes galegos que están triunfando fora. De alguma maneira tamén esta cultura serve para sacar peito nese sentido, é dicir, triunfamos no país, pero temos unha expansión estatal e mesmo internacional que fai que teñamos que creer máis en nos mesmos e nos mesmas. Bueno, penso que estamos en un momento maravilloso, que estamos arrasando polo mundo adiante, non? A nosa cultura, os nosos produtos. E claro, a Culturgal e todos os eventos e todas as accións culturais que apoian o sector forman parte dese éxito, claro que sí. Ao mesmo tempo, ti tamén o comentabas antes, isto é unha feira pensada para o público, sempre foi e segue o sendo. Tamén é un espazo moi familiar, non? E tamén hai unha parte importante, houbo, mellor dito, para que nos está escoitando xa a posteriori, un espazo familiar relevante, non? Ver nenas e nenos polo medio dos stands, mentres as familias están, pois, mercando un libro, vendo unha película ou falando con alguén dun sector determinado da cultura. Mira, o público familiar é unha parte fundamental do público da Culturgal e, de feito, fixemos para eles unha programación moi rica e variada, teñen de todo na Culturgal, que ademais este ano queríamos promover que ese público familiar fora público participativo, entón tiveron moitas actividades de tipo obradoiros para que participen, aprendan a relacionarse coa cultura, coa creación artística. Tiveron ademais teatro, música, cine este ano tamén, que estaba Valentina. Penso que tiñan o programa cheo para eles, a xenda completa. O libro sempre é protagonista tamén na Culturgal, nun momento no que o sector está moi preocupado polos prezos do papel, por exemplo, pero tamén, digamos que vemos autoras e autores novos, editoras que se lanzan. Temos no programa hoxe pois a editora de Rodolfo e Priscila, que fan o seu primeiro aniversario, tamén aí se fala en clave de futuro, non? Totalmente. A Culturgal tamén ten que mirar cara ao futuro, cara que ven no 23, pero tamén máis a medio e longo plazo, sen dúbida. Eu penso que o sector editorial é verdade que están preocupados, que é un momento complicado, eso non cabe dúbida, pero na Culturgal tamén podo dicir que a sensación é esperanzadora, sen dúbida. Temos moitísimos stands vinculados ao sector editorial, moitísimas actividades, chegaron propostas dunha calidade excelente, absolutamente esperanzador. Este ano, esta semana, mellor dito, percorríamos en Praza os 15 anos da Culturgal. Reparamos en algo que se cadra xa non tiñamos tan presente, que a Culturgal estivo en risco de desaparición pouco despois de nacer. Parece un momento moi afastado e a verdade é que agora, por exemplo, xa se me é indiscutible que as institucións públicas tamén estean na Culturgal dunha maneira estable, non? De alguna maneira xa é unha cita, non sei se incuestionable en poucas cousas, pero que xa é unha parte esencial e as institucións tamén o ven así, non? Sí, parece que estamos nese punto en que entenden que claramente a Culturgal ten que existir, que é necesaria, incluso en algún momento apostan parece que van a apostar, non, por mellorar a situación da Culturgal, financiala todavía mellor para que colla o peso que merece. Pois Eva Alonso, directora da Culturgal, moitas grazas por estar no stand da Fundación Praza Pública e moitas grazas por estar no Fálase de Praza.gal. Do que se fala en Praza.gal. O último texto é un que se refire á visita do Papa daquela Leito XVI a Compostela. Entón era un texto crítico que motivou un edicto do Arcebispado de Santiago, motivou unha visita do Arcebispo de Santiago á redacción do Manxornal e do Deán, e pretendían que, literalmente, que me cortasen a cabeza ou algo así parecido. E entón, a columna acabou, ese foi o final abrupto. En realidade, eu, cando comecei a ler estes artigos, si me vin de conta de que aquilo que me impactou tanto nese momento, porque foi un exercicio de censura moi bestia, en realidade, violento. En realidade vine de conta de que foi unha coartada máis que nada, porque
se des o ton dos últimos artigos, que é o capítulo que se chama Circulen, porque se acababa todo, acababa esa festa, entón entra como a Guardia Civil e circulen. Claro, vendo eses últimos artigos, dime de conta de que eran incompatibles co control mediático que nese momento se empezou a desenvolver desde a Xunta de Galicia. No Falase de Praza.gal continuamos no stand da Fundación Praza Pública. Estivemos, pues, como corresponde, paseando entre os postos, e un dos que atopamos é o de Rodolfo e Priscila, que é a editora de Berta Dávila, Carlos Meixide, que se define como indecisa, pero que está ademais de aniversario, do primeiro aniversario, e que neste ano nos ven demostrando que a editora será indecisa, pero que toma boas decisións a hora de editar. Entre o máis novo, un dos protagonistas no voso stand da Culturgal é A Festa Equivocada, o libro que escolma os artigos, as crónicas de Fran Lorenzo no desaparecido xornal Galicia Hoxe. Ese libro ten aquel de arqueoloxía xornalística. Non sei por qué procede facer unha arqueoloxía dun pasado tan recente, non? Sí, porque de alguma maneira daste conta de que o pasado recente ás veces é o que máis axiña esqueces, non? Entón establecer a historia dese tempo a vez é un labor máis complexo do que parece, non? Sobre todo porque incluso a documentación dese tempo desaparece, o propio papel hoxe en día do Galicia Hoxe é moi difícil de atopar. De feito, estivo a piques de desaparecer, só queda copia en papel na biblioteca do Gallás, mas na biblioteca da Universidade tivemos que acudir a ela para facer o rescate mediante escáner de cada un dos artigos. Entón si tivo algo de arqueolóxico, pero creo que pagou a pena, porque realmente a recuperación deses artigos deita moita luz sobre ese tempo histórico moi concreto, ademais, que é o que vai dende o final do fraguismo ata o comezo do feijoísmo, pasando polo bipartito, e sobre todo porque a voz, digamos, de Fran é dunha lucidez e dunha brillantez que hoxe en día, por desgracia, non podemos atopar casi na prensa, non? Porque tamén daquel tempo veu o arrasamento dos medios que estamos a padecer na actualidade. Nunha entrevista en Praza.gal con Fran, da nosa compañera analiste, un dos aspectos do libro nos que reparábamos era no índice onomástico do libro. Contaba Fran que foi idea vosa e foi idea da editora, e a verdade é que se traza, como dicía Carlos agora, un retrato desa época, pero digamos que moito máis transversal do que poderíamos pensar, non? Que saia Feijóo, que saia Anxo Quintana, que saia Beiras, bueno, dentro do agardable, pero algo que vai moito máis alá é falar dun país plural tamén, non? Sí, o índice onomástico foi unha idea de Carlos. A verdade é que eu sempre quixera facer algo así, porque tamén permite ler o libro noutro tipo de lectura ou noutras capas, non? Permite ler o libro mesmo buscando determinados referentes ou asistindo a esa lista de convidados, algunhas veces incidentais, outras veces recorrentes, a esta festa de Fran, que tamén é o mundo dos seus referentes de toda aquela época, non? Entón hai letras que son particularmente divertidas, non? Podes ver no F, El Fari, Fassbinder e Feijóo, non? Quero dicir, realmente é interesante para ver pois todo ese arco de personaxes, non? Que fan esta festa. Noutros contextos é máis habitual, pero no ámbito galego a verdade é que non imos sobrados de libros e de libros xornalísticos, sobre todo de libros xornalísticos coa ollada tan transversal e tan crítica que como a de Fran. Non sei se tamén hai parte da intención do libro, algo apuntaba Carlos antes, foi, digamos, deixar un testemunho de que é posible outro xornalismo, de que é posible outro relato do país. Sí, aparte diso, creo que tamén algo que era interesante do libro de Fran é que introducía de alguma maneira unha narrativa moi propia do seu tempo, que era narrativa pincellada, pois, por exemplo, os blogs, no? Que era un pouco a intención da súa columna, facer unha columna que se parecese a un blog, que era un pouco a narrativa que se iniciaba nese momento. De feito, o libro ten un prólogo de María Yáñez, no? Que era unha das blogueiras fundamentais daquel tempo en Galicia e ademais unha das estudiosas, de que chamarlle así, do como foi aquel proceso en Galicia, non? E Fran de alguma maneira experimentaba con iso, non? No seu propio blog, mas tamén nas columnas do xornal, introduciu ese xénero, non? Como unha maneira de experimentar dende el mesmo, porque ele sempre conta, non? Que de escribir dende el e dende a súa experiencia era a mellor maneira de poder contar cousas que de outras maneiras, non? Nos xornais naquel tempo se cadra non pasaban certos filtros de poder, non? En cambio, contarlo dende a propia experiencia era máis posible, non? E por iso facía dende a experiencia do blog ou eso, do relato experiencial da súa propia vida, da súa maneira de ver o mundo, non?
e creo que tamén por eso ten un interese literario a marxe do xornalístico, no? que se percibe moi ben no libro. Esta festa equivocada, comentábalo tamén na presentación aquí na Culturgal, tivo un final abrupto, non? Chegou o arcebispado, mandou parar, dicías estes días. Tamén ten ese punto transgresor, se se quere dicir así, porque non é que fose unha xeira xornalística que rematou porque o autor quixese facer outra cousa ou decidise apartar esas columnas, sino porque aquí hubo un acto de censura que noutro contexto tamén, se comparamos, pois sería ese cadra moito máis, non sei se escandaloso, pero sí que tería algún tipo de consecuencia. Sí, eu creo que sí, tería algún tipo de consecuencia, e nese sentido publicar este libro tamén é unha maneira de traer o papel, non, que e de traer a un libro que está nas librerías, que a xente pode mercar, que a xente pode ver, non, todo iso que pasou e como rematou, non? A idea de que este libro rematase con esa columna e que, digamos, non podería ter incluído outras reportaxes posteriores de Fran, pero era para nós interesante tamén como artefacto, non, que este libro exista, para nós ten certa importancia e certo valor, máis alá tamén da súa calidade literaria, xornalística, non, e das cousas que conta. Este libro, de alguma maneira, tamén é unha celebración en si mesma do primeiro aniversario da editora. Leva xa un ano digamos, do outro lado, por así dicilo, xa estabades no mundo das letras. Que balance facedes? Como cal é a experiencia e cal é o futuro máis inmediato da editora? Bueno, pois eu creo que o balance é positivo, ¿no? Porque realmente ao final pois temos xa 7 libros, temos moito aprecio todos eles, ¿no? Cada un é diferente, pero cada un é valioso para nós, querido para nós, e ao mesmo tempo xa son os libros nos que estamos a pensar para o ano que ven. Entón, bueno, é unha experiencia gratificante, curiosa tamén, porque, bueno, velo dende outro lado tamén ves cousas que dende outro lado evidentemente non vías con tanta claridade, pero en xeral a experiencia está sendo moi satisfactoria tamén, porque, bueno, coidamos os libros, coidamos os autores e autoras, entón, bueno, é unha experiencia, eso, dende o pequeno, pero tamén dende o cercano, dende o afecto, entón, pues, bueno, está sendo moi gratificante. Visto dende o lado dos lectores e das lectoras, tamén a vosa editora ten un punto de antinegra sombra, se quere decir así. É unha editora que celebra a literatura, celebra os libros. Agora tamén estades no ámbito infantil, cun traballo recén saído da edición. Non sei se teves tamén un pouco esa idea de que hai que deixar un pouco atrás ese espírito da negra sombra que acompaña as letras galegas, non máis alá das temáticas ou máis alá dun libro en concreto, sino máis como un espírito colectivo, por así decirlo. Sí, a idea é que eu creo que a editora se parece un pouco tamén a como somos nós e a como nos gusta traballar, non? Pensamos que evidentemente pois é un ámbito de dificultades, non, como moitos outros ámbitos e como sempre o é o ámbito cultural, e eu creo que a veces as cousas que hai que reivindicalas desde o enfado, non, e as cousas que hai que facelas desde a alegría, non, pero ese certo espírito resignado que a veces co paso do tempo penso que é inevitable acabar chegando, non, porque, bueno, nos no fondo levamos moi pouco tempo facendo isto, polo menos eu. Pero bueno, queremos facelo dende aí, non, dende unha certa alegría, dende a ilusión por facer os libros, dende a idea de que poida ir ben, a idea de que poida ir ben. Que día de hoxe case revolucionaria. Pois Berta Dávila, Carlos Meixide, moitas grazas por estar no Fálase, por estar no stand da Fundación Praza Pública no Culturgal, e estaremos moi atentos ás novidades de Rodolfo Pristila. Culturgal houve moitas letras, moitos encontros, moitos proxectos e tamén moitas músicas. Por iso despedimos este Fálase 30 xa de volta da Culturgal, escoitando unha das moitas músicas que soou nesa feira, a música de Grande Amore, xa sabes, o proxecto musical de Nuno Pico, que foi un dos artistas que subiu ao escenario do Auditorio do Pazo da Cultura de Pontevedra nesas noites da Culturgal, que teñen tamén moita importancia na feira. Esperamos que che gustase a primeira incursión exterior do Fálase, xa ia tocando e pensamos que a primeira Culturgal pospandémica pois ben o merecía. Contamos con que sexa a primeira, pero non a última.
como repetimos sempre no Fálase, e como tamén explicamos moito na propia Culturgal, nese stand da Fundación Praza Pública, todo o que facémolo en boa medida grazas a socias e socios de Praza.gal, e por iso che agradecemos moito que se aínda non pasaches por praza.gal/faite de praza, praza.gal/faite de praza, pois teñas a ben pasar, por exemplo, antes do Nadal. Ademais, lembra que ata 80% da túa achega por seres socia ou socio de Praza venche de volta na declaración de arrendado a novindeiro. Por exemplo, unha cota de 10 euros ao mes quedache nun gasto real de 2 euros ao mes. Este e todos os episodios do Fálase están en praza.gal, iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Pod Galego. Ata o vindeiro.